Bos días a todos amigos dende o meu recuncho de Trevinca. Marina Sánchez, ademais de ser unha das persoas máis polifacéticas que coñezo, é unha mestre da palabra a que traballa con unha sensibilidade extraordinaria. Posúe tamén unha sensibilidade musical que nos demostra día a día. É un puntal imprescindível no noso movimento cultural nosa xente do redor. Pero o máis importante dela é que é a miña amiga. Desas amigas que están sempre cando precisas ese cariño que ela posúe a regalales. Hoxe, para min é unha honra poñer voz ao seu poema Onde, que Marina regálanos no número 18 da nosa revista Nós, a xente do redor. Onde, barca do desamor, onde deixas a nao do corpo amado? Onde, que a busca a miña pena? Berce, criatura en flor, onde dormen os orfos do verme morno? Onde, que a lúa quere a súa inocencia? Na valla do cerro adeus, adonde se nos van todos, sen lar nin terra, onde sen voz nin eco só este berro, onde que os busca a miña pena. Grazas, Marina.